Amador Día, moi bos días para os que nos vexan polo día, nos estamos de día, boas tardes para aqueles que nos vexan pola tarde, é evidente que estamos de día. Imos a facer unha entrevista áxil. Moi ben. Áxil está sendo a forza que está marcando a campaña, agora que estamos no Ecuador, cales son as sensacións que tes? Bueno, pois Áxil unha agrupación que nace hai 4 anos, en que hai 4 anos non fomos capaces incluso de transmitir quen era Áxil, incluso houve xente que votou a outras formacións pensando que nos íbamos nelas, pero Áxil, bueno, pois nesta campaña creo que ali onde estamos indo estamos vendo que temos respaldo, estamos vendo que a xente acude a escoitarnos, estamos vendo que estuvemos con eles durante 4 anos e agora eles están connosco, al menos para escoitar as nosas propostas e as nosas iniciativas que levamos neste programa. Supoño que é un chisco difícil para un candidato que ven de estar nun grupo de goberno tentar ter o respaldo mayoritario da ciudadanía, non? Bueno, eu creo que a xente, aínda que estábamos nun goberno tripartito, había 7 áreas creo que estaban ben definidas, e creo que a xente tamén soupo diferenciar en que áreas pois estaba ca xente, en que áreas intentaban solucionar problemas, e aí creo que tanto o meu compañeiro Moncho como eu, pois creo que estivemos á altura e a xente agora o recoñece, non? E cal é o balance que fai Amador Díaz da xestión de goberno dese cuatripartito no que participou, destes 4 anos de mandato? Nunca pode estar contento co que fai, non? Porque sempre se pode facer moito máis. Pero a verdade é que cando chegamos ao Concello as limitacións tamén son as que son, é dicir, Xinzo ten un plan de axuste e iso condiciona moito o que poidas ir desenrolando. Pero, bueno, dentro das nosas áreas sí que topamos un concello en medio rural destrozado nos núcleos dos povos, que había que arranxar e que durante estes 4 anos fomos quen de chegar aos 32 povos. Bueno, eso condiciona o mellor non poder facer outras cousas, pero era unha realidade e unha evidencia que había que solucionar pois os problemiñas, os baches que tiñan nos povos, aquelas cousiñas, e que fomos quen de ilo facendo tanto alí como incluso na vila, non? Vou lle pedir á compañera Sheila que se achegue un momentiño, por favor. Ensina as mans. Mira mans. Mira, mans de currante, de traballador, Bueno, eso eu creo que naide o pon en dúbida, non? Bueno, eu pola miña profesión son agricultor, son técnico agrícola, asesoro a agricultores tamén desta comarca, pero bueno, a naide se lle escapa que o meu compromiso, o meu traballo, é dicir, por eso nunca me van creo que a criticar, non? E iso tamén é importante dentro dunha xestión do propio concello. Compromiso que se viu claramente nesa manifestación que tivo unha altísima repercusión cando a subida dos precios do carburante e do resto de inputs, non, do sector agrícola que saliu bueno, pues todo Xinzo e a comarca nesa manifestación de tractores impresionante, vaya. Sí, bueno, eu creo que E que estaba comandada por Amador. os agricultores xa comenzaron naquela maldita pandemia a colaborar incluso cas sulfatadoras. Non sabemos se ao final foi efectivo ou non, pero os agricultores estiveron aí, os agricultores manifestáronse cando había as súas dificultades, pero eu quedome máis alá incluso con algunhas cosas que fixeron e que non teñen ao mellor o coñecemento. E poño, por exemplo, a mesa da limia. É dicir, dende a Asociación de Produtores fomos capaces de convencer a Consellería, montouse unha mesa da limia onde estiveron todos os axentes, produtores, envasadores, almacenistas, sindicatos, alcaldes, e donde ali se desgranaron cales eran os problemas non só de Xinzo, senón da comarca, non dunha comarca agrícola, e donde ao final, ao mellor, o que hoxe ten un empuxe e casi é unha realidade que é o regadío, pois condicionou no moito o haber existido esa mesa, co cual, bueno, eu creo que a nivel de agricultores, a nivel de campo, saben que son un defensor, que o seguirei sendo, e que aí estarei donde haxa que defender esta comarca agrícolamente, non? E papel moi activo tiveche precisamente, xa que o acabas de encabezar, nesa segunda fase do regadío para a limia. Hai boas expectativas a nivel de
do proxecto do regadío, entón. Sí, eu Por teño, este último resultado, prácticamente un 100% dos regantes apoiando ese proxecto, sí, un agora día histórico, non? Para Xinzo. sí, foi un día moi histórico para Xinzo, para a comarca, que eu creo que cando pasen 8 ou 10 anos veremos plasmado ese éxito que decíamos nós o outro día, non? É dicir, eu creo que os agricultores, que os propietarios teñan unhas fincas con regadío vai a dar un xogo moi importante a esta comarca, sobre todo en diversificación, e bueno, en que ao final, incluso medioambientalmente, non? É dicir, eu creo que vai a supoñer un antes e un despois esas 4.000 hectáreas de regadío. Ahora sí que é moi importante que esa xente que aínda non estaba metida, que entra en segunda fase, pois acabe de tomar a decisión e haxa pois a incorporación que eu creo que vai haber de case a totalidade das hectáreas. É un proxecto importantísimo para esta comarca e eso vai a ser tamén trascendente para os gobernos dos vindeiros mandatos, non? Si esta comarca sigue sendo unha das punteiras a nivel agrícola do país, incluso do territorio ibérico, evidentemente para un concello será moito mellor xestionar porque habrá tamén máis recursos, a xente quererá quedarse a vivir en Xinzo. Eu creo que o Concello agora, ou representantes municipales, teremos que facer un gran esforzo en dar continuidade á comarca que hai aquí agrícola, non? E como temos que facer eso? Pois temos que fixar en Holanda, non? Donde son capaces de transformar todo o que producen. Aquí temos dúas pequenas fábricas de patatas, eu digo pequenas, pero son grandes no sentido de que, bueno, pues, incluso xa hai moita xentiña que traballa con eles, pero eu creo que ten que ser unha gran aposta do Concello, non? É dicir, atraer empresas a ese polígono que se vai a ampliar, que transformen e que fagan pois esa economía circular, xerando postos de traballo ali e poñendo en valor, dándolle un valor económico aos produtos, aos produtores, e que ao final redunde nun beneficio de, como decía antes, cerrando un ciclo productivo. Eso sería, creo que, a pata que tería que acabarse de formar, non? Nese ciclo terá que estalo pechando tamén unha cuestión medioambiental, non? Que preocupa tamén moito a min. Sí, está claro, é dicir, somos unha comarca, bueno, pues que estamos aí a punto de ser declarada vulnerable en nitratos. Eu creo que o regadío en sí e os controles que vai haber despois, pois van facer que esa reducción sea a máxima posible. Sí que é certo que aquí temos unha gran concentración de granxas e ten que, de algún xeito, o Concello tamén terá que participar, pero sí que é preciso esa planta de xestión de residuos, non? Porque ao final os agricultores somos unha parte do problema, pero máis ben solo no abono da gallinaza, non? Os xurros teñen que ter un tratamento, iso tamén vai condicionar moito o medio ambiente. E despois estou convencido que o regadío tamén dará algo de vida ao río Limia, é dicir, eu creo que ao final é unha aposta que creo que vai a salir beneficiado todo o mundo. E medioambientalmente, pois xa non dubidalo, non? É dicir, eliminaremos eses motores todos a gasoil, aceites, eu creo que vai a significar un antes e un despois. E iso suporá tamén a necesidade de que o vindeiro goberno local ou os vindeiros gobernos estén man a man traballando con outras administracións públicas, non? Deputación, Xunta e incluso o Goberno Central. Eu creo que ten que ser non só no proxecto agrario, senón en outros moitos proxectos. Concellos, bueno, pois as situacións económicas dos concellos sabemos como son sempre limitadas, e sí que eu sí que teño pensado que ten que haber dentro do Concello un gran acordo de todos os partidos que están aí. Non pode montarse un rifirrafe que si confederación que é de unos, que si la diputación é de outros. Eu creo que a xente quere que lle solucionemos os problemas. E creo que debería ser unha legislatura onde houbera grandes acordos para conseguir grandes cousas que ao final redundan no beneficio dos veciños e das vecinas. Se vai ser unha das túas primeiras medidas cando sexas alcalde? Eu creo que son unha persona que son moi dialogante, que son capaz de, bueno, pues de sentarme con todo o mundo, que me considero unha persona capaz de poder chegar a grandes acordos. Será unha das miñas premisas, pero xa é na vida cotidiana, non? Temos algunha porra para os resultados do 28 de maio? Eu teño a miña particular, ya que Áxil
vai a ser a sorpresa desta selección. O Bloque Nacionalista Galego tamén di que vai ser outro dos que den a campanada, entón queda que os partidos tradicionais pinchen. Bueno, eu diría que eu pola sensación, polos mítines que estamos tendo, por a xente que te para na calle, eu percibo que vamos a ter un gran apoio. Bueno, pues, a xente tamén valora outro tipo de cousas, non? É dicir, eu creo que a experiencia de ser concelleiro, a experiencia de estar no goberno, a xente eso tamén o valora, non? Entonces, bueno, habrá que esperar ao día 28, pero eu creo que, como decía antes, vamos a ser unha das revelacións desta campaña electoral. Nas entrevistas que se fan previas a un convite electoral hai que falar evidentemente como umbral de libro, neste caso do teu programa. Un minuto para contar as liñas estratégicas dese programa. Eu creo que son líneas normales e sencillas, non? É dicir, hai que potenciar ese polígono industrial, pero xa non é económicamente, senón, como decía antes, atraendo novos activos para xerar postos de traballo. Hai que facer moitas actuacións en Xinzo que son demandadas de hai moitos anos, como é un auditorio, é dicir, temos conservatorio, agrupación musical, temos banda de gaitas, é preciso un auditorio, recuperamos a feira da Pataca, é preciso un espacio para poder facer as feiras, é preciso facer unha actuación en parques, en xardís, no rural, é preciso facer un mantemento que é o que máis nos vai a lastrar, creo que, sobre todo de viales, que temos centos de kilómetros, eso si nos condiciona moito, que son obras que ao final hai que facer, pero que non se ven. Bueno, pois eu creo que nesa liña temos que seguir potenciando, nos queremos dar un cheque á natalidade, nos queremos dar un cheque ao lugar da vivenda no rural, facer líneas e axudas que sean efectivas e que ao final pois a ciudadanía perciba, non? A pregunta incómoda para rematar: si os resultados dan para que Áxil sexa a forza que defina e decida cara a onde se vai inclinar? Pois eu diría que estas son as eleccións máis abertas en moitos anos en Xinzo. A xente sabe a miña traxectoria e eu sí que teño unha cousa clara, e é que farei o mellor para os veciños e veciñas de Xinzo. Dixen antes que son unha persona dialogante, co cual eu gustaríame sentarme con todos, non? E o que sí percibo é que o resultado vai a ser moi favorable a min, co cual, dependendo da posición e do poder, pois habrá que chegar a ese pacto. Pero tamén digo que para min conta moito a xente que está comigo, que leva 4 anos comigo, as novas incorporacións, como hai 4 anos iles decidiron, eu farei que iles volvan a decidir. Amador quere ser alcalde? Si, Amador vai ser alcalde. Amador pídalle o voto á Cámara e os seguidores do Diario de Ondo Línea. Bueno, pois, dende a humildade, dende o traballo e dende a dedicación ao Concello, gustaríame que o día 28 de maio, nese contexto que temos de que vamos a ser a gran sorpresa e o gran resultado que vai a sacar Áxil, pois que sea tamén co voto de todos aqueles que me están vendo agora nesta Cámara e no Diario de Ondo. Grazas Gracias a vos. por recibirnos. Un saúde.